Seguro que moitos e moitas de vós recibistes este Nadal un agasallo peculiar, a baliza V16. Foi o presente máis cobizado nestas datas e tamén o máis polémico. É que polas redes sociais proliferan os vídeos de usuarios que xa o empregan e poñen en evidencia as súas fallas. En ocasións, nin sequera de noite é visible e son os propios gardas civís quen deben sinalizar a avaría con bastóns luminosos. Con todo, o director xeral da DXT, Pere Navarro, aclara que a medida é irrevogable e que quen non a leve conectada a partir do 1 de xaneiro terá unha sanción de 80 euros. Hai xa 5 anos que anunciamos que isto entraría en vigor o 1 de xaneiro, co cal non vai haber prórroga, de acordo? E anuncia, ademais, que se trata da primeira doutras moitas iniciativas, como os conos conectados para as obras na estrada. Haberá uns conos accesos tamén e que envían o sinal a DXT. Uns conos que contarán tamén con xeolocalización e funcionarán como un extra de seguridade para traballadores na estrada, ao estilo desta baliza. O creador da mesma, Jorge Torre, tampouco dubida da utilidade da súa obra. Tiene en torno a prácticamente 300 candelas de luz. Es mucha luz, ¿vale? Es prácticamente la luz que da un rotativo profesional. De día un coche ya es visible y si todos respetamos las normas de circulación, de día no deberíamos necesitar ni una baliza ni un triángulo, pero el problema tanto de día como de noche es bajarse del vehículo. É precisamente este problema o que xustifica a obrigatoriedade da baliza fronte aos triángulos, acusados de causar moitos accidentes. Muchas personas, cuando abren la puerta del coche para ir a señalizar, se encuentran que las llevan por delante. Y el resultado no solamente son fallecidos, sino pues, muchas personas con muy graves secuelas para toda su vida. Pero, que pasa coa baliza nun cambio de rasante? En un cambio de rasante o una curva, no solo podemos esperar ver un coche con una luz, tenemos que pensar que detrás de ese lugar puede haber cualquier tipo de obstáculo. Se é efectiva ou non esta medida, dirá o tempo, pero se non formou parte dos teus agasallos de Nadal, bule comprala, porque xa sabes, o 1 de xaneiro non haberá prórroga que valga. Bueno, pois que di exactamente, Bernardo, esta páxina da DXT? Que modelos están finalmente homologados e cales non? E sobre todo que hai que ter en conta con esta baliza, porque para empezar, a baliza ten unha vida útil de 10 anos, vale? Pero non abonda con esquecerse dela. É recomendable comprobar o seu funcionamento cada 6 meses, revisando pilas ou batería e asegurándose de que esa luz acende con forza e de maneira constante. O lugar ideal para agardala, lembremos, é a guanteira ou un compartimento accesible dende o interior do vehículo para evitar ter que sair á estrada en situacións de risco. Tamén convén protexela de temperaturas extremas, comprobar a data de caducidade, que siga homologada e en bo estado e tamén substituíla no caso de danos. Cando chegue o final da súa vida útil, lembremos, non podemos esquecer reciclala correctamente nun punto autorizado. Agora ben, a polémica pola homologación e as multas continúa. A DXT retirou a homologación a 4 modelos que non tiñan función de xeolocalización obrigatoria. Por iso é fundamental consultar o listado oficial de tráfico para asegurármonos de que adquirimos o dispositivo válido que teña esa conexión coa plataforma 3.0 da DXT, non? Na súa páxina, como vemos, podemos atopar a lista completa de marcas e modelos que sí están certificados. Nun primeiro momento indicouse que a multa por non levala era de 80 euros. Tráfico non aclara de todo se empezará a multar o 1 de xaneiro ou haberá período de graza para as multas. Hai medios que din que nin gracia nin gracio. A partir do 1 de xaneiro, 80 euros se non a levas en riba. Pero non é a única polémica que arrodea o dispositivo, como puideches comprobar ti esta mesma mañá, non, Rocío? Xa vedes, compañeros, que viñamos a facer a proba de algodón antes de que a vencera e o resultado é ese. Vemos unha baliza que é casi imperceptible, por iso quixemos vir a Cambre, onde a Pedro Mariscal. Moi bo día. Bo día. Pedro Mariscal, secretario provincial da Asociación Unificada da Garda Civil na Coruña. A pregunta é clara. A baliza vai a evitar máis accidentes cos triángulos? Non os vai evitar. Vai provocar situacións na carretera bastante peligrosas. Porque estamos a ver que aínda non amenceu e a baliza casi non se ve. Non, aparte, según a carretera, por exemplo, nesta carretera onde ten un túnel, cambios de rasante e demais, a baliza só é visible cando xa estás encima dela. Entón non vai evitar os problemas de accidentes e demais.
De feito, a Dirección Xeral de Tráfico acaba de anunciar que é a primeira das medidas. Vos que opinades? Nos opinamos que se son medidas como esta da baliza, na que non se consensou coas asociacións de conductores e demais, van a ser medidas que o mesmo non resultan efectivas e volven ser polémicas, volven ser medidas que non beneficiarán a ninguén. Pedro, que ti falas de consensuar as medidas con asociacións como a vosa, esta medida foi consensuada? Non, esta medida tomouse unilateralmente, non se consultou correctamente, nen se probou como debería haberse probado antes de aplicala. É que en outras ocasións xa viñemos a comprobar contigo como a baliza nas autocaravanas, por exemplo, non é visible. En que outros vehículos dificulta a visibilidade? En camións, autobuses, vehículos carrozados con lona, por exemplo, estas típicas furgonetas que levan lona detrás, neses vehículos, aparte de que é moi difícil pegalas e colocalas, a forma do vehículo imposibilitan verse correctamente a baliza. Pedro, para rematar vouche facer a pregunta que está facendo toda Galicia. Como facemos para saber que baliza mercar sen poder probala antes de chegar a facer a compra? Nos, antes de ter esta baliza, por exemplo, na asociación, temos que comprar moitas. Pois o cidadán vaille pasar o mesmo. Vai ter que comprar moitas balizas antes de poder decidir que baliza é a correcta. O mesmo, compra unha baliza e pasalle como este fin de semana que a DXT unilateralmente decidiu que non eran homologadas. A sorte que teñan de que comprar unha e que sexa correcta. Pois Pedro, moitísimas grazas por atendernos. Vou cruzar os dedos para que non nos pase nada ahora que temos aquí a baliza e os condutores vennos cando están encima nosa, compañeiros.